Nas paredes do Museo da Muller Labrega no Pazo de Lis de Meaño exponse unha panorámica do sector vitivinícola do concello. A mostra está asinada polo fotógrafo Xosé Luís Oubiña, que rende unha homenaxe a este mundo. Unha pequena homenaxe a toda a xente que ten o viño como traballo, ¿no? Como dedicación, ¿no? E é unha pequena homenaxe a todos, aos que levam aí toda a vida, ¿no? Às vezes uma labor oculta, ¿no? que está por detrás da viña e das barricas, ¿no? Oubiña percorreu co seu obxectivo a case totalidade das adegas meañesas. O resultado é unha mostra composta por instantáneas de 22 adegueiros, entre as que ten un espazo especial Paco do Valo, falecido hai varios meses. Hai un pequeno homenaxe a Paco do Valo, da bodega Cavaleiro do Val, ¿no? Que temos aqui o filho em representação, que foi um pouco o organizador de todo o tema do vinho do autor de Meaño, ¿no? das primeiras exposições de vinho e das primeiras catas de vinho, ¿no? A exposición poderá visitarse de martes a sábado entre as 6:30 da tarde e as 9:30 da noite. Domingos e festivos estará aberto ao público entre as 11 da mañá e as 2 do mediodía.